Grupo Parlamentario Popular, señor Gómez Alonso. Denlle voz ao escano do señor Gómez Alonso, por favor. Gracias, señor presidente. Señorías, hai unha famosa frase que di que a política é o arte de buscar problemas, facer un diagnóstico claro e aplicar os remedios equivocados. Sen dúbida algunha, señorías, este é o espello no cal se reflexan perfectamente as súas señorías das bancadas nacionalistas, e sobre todo cando vemos a iniciativa que hoxe traen a debate neste pleno do Parlamento de Galicia. Está claro que as súas señorías nacionalistas, no caso da AG53 e da AG54, non é que fagan un diagnóstico errado, non, é que se trabucan de paciente. Nos están a decir que paralicemos a privatización da AG53 e da AG54 cando non existe tal privatización, señorías. ¿Dónde está a licitación da privatización da AG53 e a AG54 para concesionar a unha empresa privada para a súa explotación e mantenimento? ¿Dónde, señorías? Non existe. As súas señorías deberían de informarse mellor e non trabucarse precisamente do paciente, porque ese é un diagnóstico inexistente. O que fixo a Xunta de Galicia foi reducir os custes financieros, os cales vostedes se comprometeron de 1.557 millóns de euros, reducirlos en máis de 600 millóns de euros. E a explotación e a conservación e o mantenimento desa autovía sigue sendo titularidade da Xunta de Galicia, en concreto da SPI. E xa que vostedes están tan obsesionados cunha empresa que se chama Copasa, pois deberían de informarnos porque lle adxudicaron na adxudicación desa obra, na construción desa obra, 24 millóns de euros. E despois volveremos con Copasa. Pero despois tamén vostedes aplican os peores remedios para os intereses xerais de Galicia, señorías. E nos din que rescatemos as dúas autovías do Salnés e do Barbanza, cando foron licitadas por vostedes, ano 2005 unha, ano 2006 a outra. Os planes económicos financeiros de ambas as dúas autovías foron licitadas por vostedes. Os planes económicos financeiros foron licitadas por vostedes. E agora queren que nos saltemos a legalidade, que non levemos a cabo unha revisión dos cánones que veñen establecidos nos propios contratos coas concesionarias para facer un reequilibrio económico das concesións. Non, as súas señorías nacionalistas queren que lle paguemos a obra efectivamente executada e o lucro cesante. Por lo tanto, vostedes sí que deberían de preguntarse ou explicar que intereses son os que vostedes defenden, porque esa solución sería moito máis cara que facer o reequilibrio de ambas as dúas concesións. E o importe, señor Fajardo, o pode ver nos orzamentos da Axencia Galega de Infraestructuras para o ano 15. Pero claro, donde xa se trabucan absolutamente nos diagnósticos e nos remedios é no tema da autovía da Costa da Morte, na cal as súas señorías xa presentaron unha querela ante o fiscal por malversación. Hoxe, vostedes volveron escoitar perfectamente a señora Pontón nun tono amenazante, dicíndonos que se aprobamos a lei de acompañamento tamén vamos a ser querelados os 41 diputados destas bancadas por prevaricación. Pois adiante, que está esperando? Vamos a aprobar esa lei de medidas urxentes. Nós non lle temos medo, nós non aceptamos chantaxes. Nós non nos encubrimos na inviolabilidade parlamentaria como fan vostedes para inxuriar e calumniar a todo o mundo. Nós non facemos eso. Non teña problema, nós non facemos eso. A autovía da Costa da Morte faise en función da legalidade vixente. Da legalidade vixente na Lei de Disciplina Orzamentaria, da legalidade vixente na Lei de Contratos do Sector Público, da legalidade vixente da actual Lei de Acompañamento que estamos tramitando e que vamos a aprobar. E así avala a intervención xeral do Estado porque se fai unha reducción de custes de execución da obra porque a Xunta de Galicia ten menos disponibilidades financeiras para executar a obra. E se fai unha reprogramación de execución da obra, señora Pontón. Se vostedes non queren entender por outros intereses, é un problema do bloque nacionalista galego. Vostedes deberían de ver o informe do grupo de traballo no cal estaba o INE, o Banco de España, o IGAE, que foi aprobado o 8 de outubro de 2013. En inversión se reducen os custes nun 21,6%. En conservación e explotación se reducen os custes nun 22,4%. E os custes financeiros, señora Pontón, tome boa nota, se reducen nun 20%. Se vostede non ten acceso a este informe, non teño ningún problema en darllo
ben o presidente da Cámara ou remitirlo a vostede fora da mesma. E, hombre, señora Pontón, non se pode decir que este partido, este grupo parlamentario, teña connivencia con unha empresa que se chama Copasa. Porque se eso é así, como me explica vostede que en 3 anos e 9 meses vostedes lle adxudicaran a Copasa 35 contratos por un importe de 453 millóns de euros. E como se justifica, entonces, que en 5 anos e 6 meses que leva gobernando este partido novamente en Galicia, se lle adxudicaran 372 millóns de euros en 41 contratos? Por que os seus 35 contratos e 450 millóns de euros non son sospeitosos de connivencia e os 372 do Grupo Parlamentario Popular ou do Goberno Popular sí? E se, según vostede, hai tanta connivencia entre Copasa e o Grupo Parlamentario Popular ou o PP, que fixeron vostedes adxudicándolle 453 millóns de euros? Que fixeron? O primo, señorías. Estaban facendo o primo? Pois sí, seguramente estaban facendo o primo. Mire, señorías. No, remate, señor Gómez. Coa adxudicación da autovía, porque eso é defender os intereses dos veciños e das veciñas desa importante bisbarra de Galicia. E os convidamos a que nos presenten esa querela. E, por certo, señor Jorquera, a cita é de Groucho Marx. Nada máis e moitas gracias. Señor Gómez Alonso. Grupo autor da proposición non de lei, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente. Quixera, en primeiro lugar, agradecerlle a todos os grupos, excepto ao PP, o apoio da iniciativa e simplemente un par de aclaracións, porque a mí me parece que estamos falando dunha cuestión moi seria. Primeiro, a trama Gürtel non a inventamos nós. E os papéis da trama Gürtel, se alguén os escribiu, foi un señor do Partido Popular que creo que tiña moito poder e que estaba